A desatención das deficiencias que presentan a infraestrutura o edificio da Escola Superior de Arte Dramática de Galiza, sediada no barrio de Navia da cidade de Vigo, é un exemplo máis do clamoroso abandono que padece a maior cidade de Galiza por parte do goberno galego do Partido Popular. Falamos de deficiencias nun edificio de menos de 15 anos e que para se subsanaren requeriría dun orzamento de menos de 200.000 euros. A pesar diso, a Xunta de Galiza leva anos negándose a atender esas melloras imprescindíveis, esas actuacións urxentes para garantir a seguridade, a habitabilidade e a operatividade destas instalacións. O certo é que a ESADE tamén un exemplo dese desleixo que padece Vigo por parte da Xunta de Galiza. De feito, neste momento só dispoñemos dunha das fases das tres que en total tiñan que completar un proxecto que tiña por obxectivo configurar Navia nun grande campus artístico. Resta por poñer en marcha a Escola Superior de Danza, resta por dotar a esta Escola Superior de Arte Dramático, que é referencia a nivel internacional dun teatro que permita, por exemplo, que o grado de escenografía teña un ámbito no que poder desenvolver as súas prácticas de maneira útil, de maneira productiva, e, polo tanto, resta por configurar, por completar ese proxecto que falamos dun proxecto anunciado a mediados da primeira década dos anos 2000. O Bloque Nacionalista Galego temos nos últimos anos desenvolvido unha importante ofensiva en defensa da ESAD con ese obxectivo de desenvolvermos ese proxecto de campus artístico. E o Partido Popular sempre dixo que non. Dixo, inda recentemente, cando o Bloque Nacionalista Galego trasladamos unha emenda aos orzamentos da Xunta deste ano 2024 para aprovisionar unha partida de como mínimo 1 millón de euros para atender as necesidades urxentes de mellora, pero sobre todo para desbloquear o desenvolvemento das dúas fases que restan por executar. A perspectiva do BNG é que a ESAD, xunto á Escola Superior de Danza, máis tamén ese futuro teatro do que hai que dotar a esta escola, ten que se configurar, ten que se converter nun grande polo de creación cultural que exerza de grande dinamizador do enorme talento creativo que latexa na nosa cidade. A infraestructura que neste momento conta a ESAD, o abandono que padece a ESAD, está impedindo que a cidade, a principiar polo barrio de Navia, poidan recibir tamén ese retorno en forma de actividade cultural. Neste centro se desenvolven durante varios meses máis de 90 representacións, máis de 90 mostras, máis de 90 actuacións que non poden ser abertas ao público sinxelamente porque non hai espazo, non hai aforo suficiente para poder albergalas. Polo tanto, o que vimos de trasladar nesta xuntanza coa dirección da ESAD é o firme compromiso de seguir a dar a batalla, tanto no Parlamento de Galiza, máis tamén no Concello de Vigo, para que a ESAD deixe de estar neste estado de coma inducido, dende logo que se resolvan as insuficiencias, as deficiencias que se están a detectar e que comprometen a súa actividade diaria, pero o que é fundamental, o que é estratégico para o BNG, é que, dende logo, o goberno galego deixe de virarlle as costas ao arte dramático, a danza, a cultura desta cidade e podamos ver como se convirten en realidade as dúas fases que quedan pendentes. O BNG mantivemos unha xuntanza co equipo directivo da Escola Superior de Arte Dramática de Galiza na que nos trasladaron as necesidades e demandas que ten a escola e que precisa de que a Xunta de Galiza poña remedio. Unhas demandas e necesidades que levan paralizadas, que levan sin actuación, que levan sin que a Xunta faga absolutamente nada prácticamente desde a inauguración desta escola fai 15 anos. A estructura desta escola, deste edificio, ten graves danos, ten problemas de humidades, ten problemas de goteiras de entrada de agua que afectan gravemente ao desenvolvemento da docencia, pero que ademais pon en risco a seguridade do profesorado e do alumnado á hora de impartir clases. E ante esta situación na que o alumnado e o profesorado pode sufrir un grave accidente durante as clases, vemos unha Xunta de Galiza na que, a pesar das múltiples denuncias, a pesar das múltiples solicitudes de entrevista para plantexar, para denunciar a situación, non fai absolutamente nada. O BNG imos presentar iniciativas no Parlamento de Galiza para que dunha vez por todas se solucione o problema estructural e de falta dotacional que ten este edificio e que a seguridade do alumnado e do profesorado este garantida en todo momento na docencia dunha escola que é fundamental para as artes escénicas de Galiza e que ten que ter as condicións mínimas
de seguridade para que o profesorado e o alumnado poidan impartir e recibir docencia.